Parece que amainou un pouco a chuvia. Estamos en alerta amarela precisamente por chuvias en varios puntos da nosa comunidade. Laranxa na costa e no interior en amarela. Xa dende esta madrugada, a verdade é que comezamos o día con moita chuvia, incidencias varias nas estradas, un atropelo a unha menor aquí ao carón dos nosos estudios. En fin, a modiño, vale, no coche sempre, pero máis coa estrada así. Pois imos falar de auga, pero doutra auga, en fin. Coñecíamos hai un tempo, e o anunciábamos nas nosas redes sociais, que unha marca consolidada, que habitualmente pois coñecemos o seu día a día aquí nos micrófonos desta casa, cambiaba de nome, cambiaba de denominación. Viacua pasa a chamarse Veolia. Bueno, pois queremos coñecer como afecta, se que afecta aos seus clientes, ou non, se é un cambio de denominación pero que todo sigue igual, ou se precisamente cambia algo. O que non cambiou foi o seu director executivo, Nicolás Esmorís. Moi bo día. Moi bo día. Veolia Auga. Esta é unha denominación. Imos empezar polo principio. Viacua pasa a chamarse Veolia. Que significa isto? Por que ocorre isto? Pois podemos facer unha mirada atrás cando Viacua chamábase Aquagés. É dicir, xa no ano 2014 houve un cambio, pero aí sí que foi un cambio moi profundo porque unha única sociedade empresarial pois convirtiuse en multitude de sociedades distribuídas por todo o territorio. E aí pois todos estábamos un pouquiño aí pois pensando que ia ocurrir. Non pasou nada, é dicir, pasamos a ser Viacua, consolidamos a marca Viacua e agora é un cambio máis sinxelo. É dicir, é un cambio exclusivamente de marca. A sociedade Viacua sigue manténdose, o persoal sigue pertencendo a Viacua, as mesmas persoas estamos en Viacua, o único que cambia é a marca, pois para darlle un empuxe, sobre todo, transformador á empresa. É dicir, Veolia sabemos que é unha multinacional con 222.000 empregados, sobre todo moi potente en enerxía e en residuos. Estábamos dando conta que tiñamos que ser máis competitivos. E máis competitivos sobre todo a hora de afrontar proxectos de descontaminación, descarbonización e sobre todo proxectos nos que seamos diferenciadores. Que quero dicir con isto? Pois nas nosas instalacións unha gran parte estamos falando non só de auga, sino tamén de enerxía e de residuos. Sobre todo enerxía e residuos onde Veolia é superpotente, é unha das mellores empresas que hai neses dous ámbitos e polo tanto vamos a ser capaces de poder dar unhas mellores ofertas globais en auga, en residuos e enerxía, ofrecelles aos nosos clientes que son os concellos, administracións, esas ofertas técnicas que melloren ambos os tres aspectos fundamentais que hai, que vai a producir un aforro de custes para as administracións, vai a producir que teñamos os mellores avances tecnolóxicos e tamén, como non, vai a ter un brazo inversor importante, porque entramos dentro do noso proxecto que é o Green Up, xa digo, descontaminar, descarbonizar e conseguir un crecemento da empresa importante daqui ao 2030. Que bueno. Unha potenciación entón dos aspectos medioambientais, unha responsabilidade empresarial, un cambio de denominación. Pero aqueles que tiñan o seu contrato da auga con Viacua, que lles vai a parecer? Cambia algo? Repercute en algo? De inicio vamos a facer un cambio transitorio, vai a aparecer, a sociedade vai ser a mesma que Viacua, o único que vai a facer é o logo que vai a aparecer durante unha transición. Viacua é agora ou agora é Veolia. É dicir, como se está en redes, como vai a aparecer tamén nos recibos que vayan a recibir os usuarios da súa facturación da auga. E posteriormente vai un cambios que sí, vai a mudar todo, xa logo posteriormente aparecerá solamente Veolia, aparecerán tamén os cambios nas nosas oficinas, no noso persoal, nas nosas furgonetas, está todo xa moi marcado desde o punto de vista cronolóxico e agardamos que de aquí a finais do ano que ven pois este todo o cambio feito de maneira ordeada e de maneira que perxudique o menos posible aos nosos usuarios, que é certo que de principio vailles chocar ver Veolia, decir Viacua, Veolia. De momento Viacua e agora Veolia. Non tiña nada con Veolia, eu teño con Viacua. Bueno, pois Viacua e Veolia, explicar un pouco, efectivamente, como estás facendo agora mesmo. Vai ser un cambio moi organizado, moi tranquilo, en no que xa digo, van a ver primeiro eso, Viacua e agora Veolia, despois pasará a ser Veolia e xa teremos tamén as nosas oficinas e os nosos, xa digo, todo mudado.
algún mal pensado dirá, seguramente pagamos máis, cada vez que hai un cambio, isto afecta realmente o custo, o consumo, as tarifas? Nada, absolutamente nada. As tarifas nos nosos contratos son determinadas polos concellos, apróbanos os concellos, están casi todas reguladas en base ao contrato inicial e con IPCs, polo tanto absolutamente non ten ningún incremento de coste para o usuario o cambio de Biacua a Veolia. Bueno, ¿cómo estás vivindo ti a nivel persoal? Esto a nivel de director executivo de algo así que, non sei. No, xa viñamos facendo, ainda que éramos Biaco, xa tiñamos moita colaboración ca parte de enerxía e residuos, xa facíamos ofertas conxuntas, entón non está sendo nada cambiante. Ademais, eso, a diferencia do cambio que fixemos no ano 2014, aquí non hai cambio de sociedade empresarial, non hai que facer novas sociedades, é dicir, a sociedade sigue sendo a mesma persoal, non se ten que subrogar a ninguna outra sociedade. Os contratos cos concellos non ten que mudar a ningún lado, é dicir, siguen pertencendo a Biacua. Esa era a pregunta, non? Si non algo cambias, de cara ás licitacións, solamente é un cambio de marca empresarial. Non hai absolutamente nada de cambio societario. Vamos, que a débeda que ten, por exemplo, o Concello de Santiago con Biacua, agora a ten con Veolia. No, seguirá sendo con Biacua, agora Veolia, pero seguirá sendo con Biacua porque a sociedade, insisto, mantense, o que é a sociedade. Como está ese punto? Xa sei que, bueno, falamos deste punto. Parecese que se quería resolver, pero houve certos atrancos ou non? Hai dúas débedas fundamentais. A primeira é a que estivo estes días no pleno e que foi rexeitada, foi a tema do premio de cobranza que temos dos recibos de basuras. Todo o mundo en Santiago sabe que a basura cóbrase no recibo de auga e para iso hai que facer un traballo de elaboración de padróns, adaptar os recibos, facer a impresión, eso Biacua tiña establecido un premio de cobranza que era un premio de cobranza inferior ao que cobran as outras administracións que teñen xestionado tributos como pode ser a Diputación da Coruña e demais. Ese premio de cobranza viñase cobrando regularmente, compensando co que se recaudaba de basuras, de lixo, viñase compensando tradicionalmente así e por contrato, dende fai moito tempo. Que ocorre? Que o contrato de auga finalizou no ano 2020, enténdese que ese sí que é un contrato de obrigado cumprimento por parte da empresa, e, sen embargo, a parte do cobro de basuras, o Concello empezou un departamento a decidir que non era de obrigado cumprimento e, polo tanto, que o Concello podía facer de outra maneira. Sen embargo, o Concello seguiu ordenando a Biacua que seguira cobrando os recibos de basura. Claro, levamos desde o ano 2020 que nos compensábamos e a nosa sorpresa foi o ano pasado que nos pagaron en estas datas, en decembro, as débedas que tiñamos no contrato da auga hasta decembro do 2020 e descontáronos esos 700.000 euros que levábamos cobrados. Do que nos íamos a pagar, que eran uns 3 millóns, pois descontáronos 700.000 euros por esas compensacións que entendía o Concello que non tíamos que haber feito cando estaban por contrato, porque estaba aprobada máis así no pleno. Bueno, nós dixemos que, bueno, pois entonces se non cobramos non temos que facer o servicio. Claro, non podemos tampouco deixar a un Concello que deixe de cobrar, ou neste caso o lixo en Santiago, que é unha parte importante dos seus ingresos que poda ter o Concello, non? Bueno, levouse a pleno, pois ao final houve sorpresa entre comillas sorpresas porque houve unha abstención que é o dos non adscritos, houve un voto en contra que é o do Partido Popular e polo tanto non se aprobou. Eu agardo que todo o mundo teña a parte dos conflitos políticos que pode haber en todos os concellos. A Santiago non é un concello que non teña que teña precisamente unha armonía política en todo o seu aspecto. Pois espero que agardemos que, ao final este é un servicio que se prestou, que se executou, que se fixo por parte de Biacua, que se leva retido uns cartos desde o ano pasado e que seguimos sin cobrar. E, polo tanto, xa non é solamente xa o contrato de agua, senón tamén o de basuras, que este é o menos importante, digo. Pero, bueno, ao final, eso de que dependamos dun grupo como pode ser Veolia permite que poidamos asumir esos impagados durante un certo tempo, pero en calquera outra empresa agora mesmo estaría en suspensión de pagos, non habría pago de nóminas e teríamos un problema gordo, non? Nós témolo porque tamén unha tensión de tesorería importante, pero dámolo satisfeito como ben podemos. Esa é a parte da débeda de basura que foi ao pleno, pero agora hai a parte da auga que está impagada dende o ano 2020 a 2025, é a actualidade. E estamos falando de cantidades infinitamente superiores. E esperemos que empecemos a traballar en solucionalo canto antes. A política que se meteu polo medio e que repercute tamén outras moitas facturas impagadas. Está Veolia, está Biacua, pero hai outros moitos autónomos, empresas, PEMES, grandes empresas que están afectadas e que poden decidir o futuro de Peche. Neste caso, pois ten un músculo
amplo, Viacua e Veolia, pero que está afectando ese tipo de situacións que a veces que é un xogo político, pero que está afectando ás persoas. Sí, claro que sí, ao final hai os encargos, fanse peticións, as empresas se executan e ao final, pois por algún motivo non se pagan as facturas. Ten que ir unha modificación de crédito, unha aprobación por parte do Pleno, e creo que todos deberían ser conscientes da importancia que ten pagar, e sobre todo tamén a esos pequenos provedores, porque é o que dis ti, pode ser motivo de peche. Nos agardamos, xa digo, que ao final empere o sentido común, que todos se poñen de acordo, por eso tamén é certo que ten que haber unha vontade de que haxe acordo por parte de todos. Eu non teño ningún problema en explicarles a todos os grupos políticos cales son as vicisitudes da nosa débeda, cales foron os problemas, cales foron as causas e por que estamos aí. Poño a disposición deles, xa me puxen sempre, no momento en que queiran falamos. Canto debe o Concello? Pois creo que no tema de basura serán uns 700.000 euros. E no outro? No outro podemos estar falando, dependendo se vamos por costes efectivos e RAIs ou contrato, entre 9 e 15 millóns de euros. Algún se lhelou a pel, entre 9 e 15 millóns de euros. Sí, máis dependendo da forma. Por iso que somos fortes, somos potentes, pero é certo que as tensións de tesorería son importantes. Nós ao final temos, para pagar nóminas, temos que ir tamén a entidades financeiras a que nos financien cos seus xuros de financiación, e polo tanto é un sobrecuste que tamén temos nós. Pode pasar que se plantexe deixar de ofertar o servizo con todas as consecuencias, o tema como unha medida de presión que pagan os de sempre, pero o tema do premio de cobranza de basuras, por suposto que sí. O tema da auga temos obrigatoriamente que continuar, é dicir, serán os xulgados se non se chega a un acordo. Nós plantexamos unha reclamación administrativa ao Concello, que xa ten conocemento, estamos esperando un período de tempo determinado, a se non se queremos negociar, falar, pois ter que tiro ao xulgado e que resolva o xulgado, como xa resolveu no seu momento do 20 hasta o ano 2020, claro. O cal o Concello supuxo uns bons xuros de demora. Eu entendo que eu teño que ter esos xuros de demora porque efectivamente levo moito tempo sin cobrar e adiantando cartos e financiándome para poder pagar, pero é certo que, os veciños de Santiago creo que teña que pagar uns xuros que poden estar, pois, falando entre 2 e 4 millóns de euros, pois, creo que como veciño de Santiago non me gustaría que tuvese que repercutir ese custe o Concello. Sempre que falamos deste asunto, a verdade é que os que nos estén escoitando e vendo, pois estaránse botando as mans á cabeza unha vez máis con todo o que acontece, non? Cando a política entra de por medio neste tipo de situacións, e máis que resolver atrancos continuos e que poñen nunha situación a unha empresa, entre outras moitas, pero estamos falando agora mesmo de Veolia Viacua. Por certo, antes de seguir falando, que foi nomeado, tivo a variña máxica da Fundación Andrea como colaboradores, e xa se quere, facemos un balance do ano, non remata mal, cando un agradecen a confianza nese tipo de actuacións sociais, medioambientais, de divulgación, educativas, que Viacua e que supoño que Veolia fará tamén no presente e no futuro. Parabéns por ese recoñecemento. Sí. Coincidín contigo in situ na gala da Fundación Andrea, pero agora público tamén. E coñecíchelo exactamente no mesmo momento que coñecín eu, porque a Fundación Andrea o que ten é unha sorpresa, non avisa. A verdade é que é unha colaboración que empezamos a prestar o ano pasado. Creo que dende fai un ano e medio para aquí intentamos darlle un enfoque máis social á empresa, o que viñemos a decir. Entraron dentro dun programa que é Auga, Saúde e Infancia, no cal nós colaboramos activamente ca Fundación Andrea. É certo que a min como, entre comillas, a persoa que capitanea Viacua Veolia, agora Veolia, pois é certo que temos ese perfil social marcado, sería por cousas persoais que poderon pasar ou por cousas que ves en persoas pretas ou cercanas a ti, porque todo o que está facendo a Fundación Andrea pode nos tocar a cada un en calquera momento, non? Polo tanto, eu creo que temos que colaborar con ese tipo de asociacións, fundacións. Xo dixen ese día, o traballo que fan é inmenso, e para min foi, mira que levamos tedo recoñecementos nesta vida profesional, pero foi o que máis ilusión me fixo, dende logo. Emocionado tamén. Moi emocionado.
Que balance facemos deste ano 2025? Insisto, pois con todas as vicisitudes, co cambio de nome e demais, pero que balance do traballo do día a día? Pois eu creo que é moi importante recoñecelo. Nos o día 22 teremos a nosa reunión xuntanza anual na Cidade da Cultura, neste caso, onde nos xuntamos todo o equipo de Veolia Auga Galicia en Santiago, facemos balance de ano, entonces xa estivemos mirando, e a verdade é que levamos 2 anos en bo crecemento. É certo que viñamos de 2 anos con perdas importantísimas polos costes da enerxía, polo incremento de custes que había, as tarifas incrementábanse moi pouquiño, pero é certo que conseguimos efeitos moi importantes que nos fixeron xa avanzar no ano 2024 a números positivos. Este ano 2025 eu creo que vamos a pechar con crecementos de 2 dígitos, con cosas moi importantes adxudicadas, como pode ser que en Ourense levemos na cidade de Ourense que se nos adxudicara a realización do PERTE da auga que solicitou o Concello de Ourense, que supón prácticamente cada 5 millóns de euros, que xa se sumaba ao que estábamos executando ca Deputación, ca nosa empresa mixta coa Ourense, de 15 millóns de euros. Por lo tanto, debemos ser a empresa que máis PERTE está executando en Galicia en termos globales, que estamos falando de 20 millóns de euros, para modernizar en este caso, o Concello de Ourense e toda a provincia de Ourense. Tamén é certo que conseguimos feitos importantes en Betanzos, con acordos bos para ambas partes, en Ribeira, seguimos generando servicios novos, como pode ser a depuradora do Pino, a depuradora Arzúa, a depuradora do Urdilde, nesta zona. Tamén temos outras cousas importantes na zona norte tamén, na zona sur igual, é dicir, crecementos de 2 dígitos, mellorando o beneficio tamén. Eso vai nos permitir seguir colaborando e potenciar esas accións sociais educativas que Viacoa e Veolia agora vai a facer na cidade, en todos os povos de Galicia, e creo que eso é fundamentalmente o traballo, a nova organización que se fixo, e sobre todo as persoas que forman parte de Viacoa e que agora é Veolia, pero seguimos sendo os mesmos. Por lo tanto, eu creo que o futuro que ven por diante é moi bo, o que é o ano 2024-2025 xa con crecementos importantes, dos que tiña que crecer unha empresa como esta, decir, importantes, pero digamos que non son exagerados. Estamos falando en termos de EBIT en torno ao 5 ou 6% de beneficio, pero é certo que viñamos de anos de pérdidas importantes de acumuladas no ano 2023-2024 de 4,5 millóns de euros. O sea, revertiu revertimos, estabilizamos e crecemos sobre o ano 2024, que xa foi un resultado positivo, seguimos incrementando. Por lo tanto, claro, falábamos a nivel localista, como emisora de radio localista, pero que ten esa proxección da toda Galicia. Falábamos do caso concreto de Santiago de Compostela, tamén moitos lugares da nosa contorna, da nosa área, influencia e comarca, que están co traballo de Viacoa e agora de Veolia, pero cantos concellos? A ver, en Galicia directamente 48 concellos, 48. Despois con a Ourense estamos prácticamente presentes nos 82 municipios de Ourense. Xa digo, somos a empresa que... Casi máis concellos que os que non... Sí, eu creo que prácticamente Viacoa, con esos 80 e 82 municipios do Concello de Ourense, da provincia de Ourense, na que facemos algún tipo de servicio, pois probablemente sumamos máis concellos co resto de empresas que están xuntas en xestión. É dicir, si é certo que despois, xa digo, a nivel de ciclo integral fora desa empresa mixta, pois levamos 48 municipios. É moi importante sobre todo a presencia nesta zona centro, na zona sur, na zona norte, quizá un poquinho a que máis menos se xestiona Viacoa Veolia, pois é a zona, digamos, do Lugo central, porque Lugo está Gestagua, esperamos, agardamos que, oye, se sai Lugo, pois poder dende aí despegar tamén ao resto da provincia de Lugo. Sí que estamos en Ribadeo, en Viveiro, estamos en moitos sitios, pero non precisamente en Lugo cidade, nin na parte interior de Lugo, que eu creo que tería que facerse algo moi similar ao que se fixo en Agua Ourense. Pois un 2025 en positivo, cousa que celebramos todos, con esa recompensa personificada en Nicolás Esmorís, esa variña máxica, que penso que é un premio a toda esa labor social que fai non só con Fundación Andrea, sino con outras moitas, que é un xeito bonito de aplaudir. 2026 tamén
tamén, claro, estamos falando de auga, estamos falando de lixo, antes que mencionábamos todo un pouco, que si sube a tarifa, que si non. 2026 como ven de cara ao cidadán, de cara ao... Pois eu creo que ven nos na parte da agua, como está todo regulado a parte de tarifas, prácticamente con subidas mínimas ou sin subidas, porque estamos con en moitos desos dos casos con contratos en precario, pero non ven sorpresas na tarifa, salvo aqueles concellos pois que sacan un novo concurso ou meten outros servicios ou hai unha xestión nova dunha depuradora que non existía, entón hai que crear unha taxa de depuración, pero non é unha sorpresa desagradable a auga, e eu creo que é unha oportunidade que temos por diante o ano 2026. Pois iremos cambiando xa na xenda. Nicolás Esmorís Viacua, no móvil, haberá que poñer Veolia. Efectivamente. Pouco a pouco, irse adaptando ás tarxetas, comunicacións e demais. Por que Viacua agora é Veolia? Cambia a cor corporativa tamén. Sí, antes cambia todo. Cambia toda a cor corporativa. Laranxa, un vermello laranxa, así unha mezcla de ambos cores. Pero bueno, estamos pasiño a pasiño, pouquiño a pouco, de momento seguimos co azul, iremos pasando ao laranxa, pero bueno, pouquiño a pouco. Pois Viacua agora é Veolia, con motivo desa nova que trascendeu os medios de comunicación, pois quixemos coñecer pois as entrañas, se repercute, non repercute, afecta, non afecta, se hai peche, se hai crecemento, se hai sostenibilidade, cal é a liña a seguir, menos social, máis social. Al final é que non cambia nada, sino que tenta mellorar todo o que se viña facendo. Sí, así, a modo resumo. Entrar nun proxecto estratégico para reducir todo, xa digo, Veolia é líder en sectores medioambientais, en servicios medioambientais, ten o seu proxecto Green Up, ese proxecto de transformación medioambiental que queremos cumplir, e eu creo que Viacua xa o viña a facer, e agora acentuarase, incrementarase o volumen de ou a aceleraremos para cumprir canto antes, e dentro dese plan estratégico que temos, canto antes en todos os aspectos. Pois bon Nadal, todas estas cousas que se din nestas datas. E vostede gusta o Nadal? Sí, gustame o Nadal, a verdade, para estar en familia, disfrutaremos un pouco, pero sobre todo gústame porque é prácticamente cando collo todas as miñas vacacións. En verán collo moi poquiñas, entonces xunto todos. En verdad que en verán lembro que tivo nada. Moi poquiño estirar a toalla e recollela. Claro, nada, 3 días estiven en verán, entonces hai que aproveitar este final de ano tamén, despois de todo o traballo feito, pois hai que descansar e comezar o ano. Pois boas datas, feliz 2026 e seguimos en contacto para coñecer como vai ese tránsito de Veolia e a todas as novidades que nos traia este. Pois moitas gracias a vos e bon Nadal tamén a toda a familia de Radio Líder. Graciñas. Nicolás Esmorís con nós.